esta crisis, tanto Europa como el gobierno de España optó por una política expansiva económica, por adicar recursos para hacer frente a las consecuencias da COVID. E a Deputación de Pontevedra entendía que nós tamén tiñamos que facer ese esforzo extraordinario, ¿no?, para que os concellos poideran presentar proxectos tamén extraordinarios, eses proxectos que con recursos ordinarios non poderían desenvolver, pero que, sin embargo, son proxectos fundamentais para mellorar os territorios e, sobre todo, a vida da xente. O Concello de Nigrán presentou un proxecto moi potente, e humanización da rúa Otero Pedrallo, que ten unha inversión de cerca de 1.593.000 euros. Ao ter unha axuda de 900.000 euros da Diputación de Pontevedra, a realización do proxecto pode ser un proxecto pois muitísimo máis ambicioso, un proxecto totalmente accesible, amable, no que as zonas verdes e os espacios verdes teñen muitísima importancia, que ao final se vai a convertir pois en un lugar, en unha estrada, que vai, creo que vai a ser exemplo de como deben comunicarse os núcleos dentro dunha población. Se vai a poder facer frente a unha demanda histórica. E hai que recordar, e eu creo que é importante, que esta rúa era de titularidade autonómica e que o Concello de Nigrán tivo que pedir a súa transferencia porque non se facía nada nela, estaba nunha situación que non era asumible, non? Por lo tanto, o Concello de Nigrán, pensando nas veciñas e nos veciños, pensando no ben común, pois asumiu esta petición que a min me parece que de verdad que ten un alto calado de calidade política.